Ás 9:58, o meu cuarto é a escena dun crime. Fallou o asasino e tamén iso de que sempre volve. Na ducha, achégome ás paredes e atópoas por contacto, cos ollos pechados. Chámolle proximidade a distancia coa parede, pero non lle chamo a un café tras tantos anos. Cando te canses de xogar con lume, de andar vendendo, de andar comprando fume, cando te canses de andar a cegas, dando 1000 golpes, partindo a testa. Chámalle, se queres, aterse aos modelos, deslizarse por outros corpos, apartar as mesas e as cadeiras, dar espazo á xente. Chámalle boa vontade ao que eu lle chamo querer facerche dano, querer morderte. Cando te canses, eu xa cheguei aquí, a este lugar, ao noso punto de espera, sen saber se vas vir. Cando te canses de ter medo de mí e queiras vir ao noso punto de espera, se cadra xa fuxir, vivirei feliz longe de